terra chá somente se, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Para a homenaxe a Manuel María promovida polo Instituto de Estudos Chairegos. Un poema que empeza con uns versos de Manuel María e termina con outros de Eduardo Jordá. Di así: Quen tivera amor, amigo, para llo dar a un paxariño, non canta na chá ninguén, Manuel María. Hoxe non quero espertar coa verdadeira cobiza mendigo das túas respostas que me entendas, que non te asustes, que comprendas a un anestesiado, a este asfixiado que chama á túa porta, agarrotado polas maniotas dun braseiro que leva dentro na túa estampa sen apagar, a este inzado de encrucilladas que anhela un futuro cheo de ternura, un futuro dentro de ti e das túas poesías, un futuro que disolva este lánguido e anémico presente nun maratón de paixóns, mosaico de melodías, nun enxamio de emocións que flúan atravesando as tebras da súa miña cámara fotográfica en branco e negro, como atravesan as raiolas do sol as nubes grises e tristes do inverno, cómplices e prestas as nosas bocas a chamizarse na éxtase do prohibido, do proído prohibido. Ti a estrela vermella do meu ceo branco e azul, o noso alento ardendo sen tregua e sen exames previos en axenda preñada de corpos enguedellados nun cálido ecosistema de bicos. Non temas, meniña, no banquete administraremos as doses sen ansiedade, libres as nosas almas das culpas do que sempre hai que explicar. Eu da túa vida non sei nada, ti da miña nin tenza sabes. Hoxe podes creerme, non quero espertar para non escachar contra a suor fría do día estas deliciosas precipitacións do teu bosque de aromas. Non quero izar as pálpebras para que a luz non cegue a excitante ilusión de navegar os dous xuntos na luminosa dorna do sol e do vento da chaira, amándonos sen rumbo e sen porto, na preguiza das chousas e dos prados, das irimias que aleitan os regueiros, nos relanzos da auga clara que íntima descansa nas ondas da lagoa de Caque, na que un día agromaron femininos eses teus lindos ollos de sete mares. Quero escribir contigo unha longa viaxe que rexeite o naufraxio nas convencións das revistas de sala de espera, nas esterqueiras e na curiosidade malsá do rabaño de arpías que vexetan nas nosas vidas. Unha longa viaxe sen descarrilar no súbito impacto e na fraxilidade bolboreta dos matices que aniñan no límite da miña exhausta idade. Un futuro sen barreiras, sen trucos, sen torpezas e sen fronteiras. O infinito deseñado con destreza e sen medo ao abismo dos diques. Soño por beberte na voz e fecundo a memoria coas fibras. Soño con vogar na túa fermosura de fresca flor cara a un lonxe que nunca chegue para que este poema nunca se acabe e o noso camiño sen fin, devagariño, un cortafol de caricias. E aquí me tes, con músculo de pílula e respirando a refachos o veredicto desta memorable e poderosa tribo de somníferos, feliz insomnio de cazador na túa beleza de cerva divina. E ogallá nunca esperte se ti, miña ruliña, non amences aquí, ao meu lado, residindo no meu xardín de suspiros, no meu padrón de aloumiños, os nosos corazóns batendo paseniño, xuntos con naturalidade nas pulsións da vida, xuntos con naturalidade na diagnose da morte. E así pasarán os nosos días e nada sería imposible, e xa nada importaría na trepidación da nosa coreografía. Ven aquí, corazón, estás rabioso, estás cansado, estás de mal humor, descansa. Eduardo Jordá.